Ben, boa tarde. Boa tarde, realmente. Grazas por estardes aquí. Para como un elo máis nunha cadea que esperemos que non teña fin, pero que se va facendo cada vez máis mesta, porque xa leva moitos anos de atención á ciencia, a divulgación científica, e máis particularmente a divulgación científica que se fai desde Galicia en galego, non? A nós sempre nos gusta recordar que xa desde o primeiro momento, cando se crea o Consello da Cultura Galega no ano 83, xa os creadores do Consello da Cultura Galega, os que configuran, que xa viñan configurando desde 2 anos antes, tiveron unha visión moderna da cultura. Xa concebiron a cultura como algo que non era exclusivamente humanístico, non se dedicaba só ás artes e ás letras, sino que a cultura era, decían eles no prólogo, que todo aquilo que ten que ver coa calidade de vida dos povos, e tamén coa transmisión dos saberes, e que todos temos dereito á cultura tamén en forma de recibir os beneficios das ciencias e as súas aplicacións, non? E, por tanto, sempre se configurou o Consello da Cultura Galega como un órgano que tiña que ter varias patas e sempre tivo unha pata que era a ciencia. E iso, bueno, na altura, hoxe, que nos parece tan natural, ainda que hai que explicalo moitas veces, pero parece tan natural, hai 40 anos non era algo tan asumido. E eles tiveron esa visión moderna, como digo, e sempre xa o concebiron así. Por tanto, nós sempre temos unha sección de ciencia que agora se chama Ciencia, Tecnoloxía, Natureza e Sociedade. E sempre houve esa atención cara a ciencia, cara ao progreso da ciencia, cara á divulgación do saber científico e tamén cara ás dificultades e as oportunidades que podía ter facer divulgación da ciencia desde Galicia e tamén facer divulgación da ciencia en galego, desde distintas ópticas. Hoxe imos ter unha en concreto, que é a que van presentar eles, que foron Yolanda Casal e Manuel Vicente, foron os organizadores da xornada esta especificamente, e eles poderán presentala con millor argumentación que a que poida dar eu aquí. Acompáñanos tamén Elena Vázquez Cendón, que é a coordinadora da sección no Consello, e acompañanos os nosos convidados e convidadas. Por tanto, os agradecementos son múltiples en distintas direccións e por distintos motivos. Non somente a presenza, sino tamén estar aí cando chamamos. Xuxo tamén xa ten estado moito tempo tamén como formando parte desta sección e tamén con importante obra de divulgación mesmo publicada do Consello da Cultura Galega, pero tamén outros como os que me acompañan na mesa e outros que están no público. Hoxe é o primeiro martes do mes de maio. Creo que cando vos puxestes a data de hoxe non pensastes que era o primeiro martes do mes de maio, ou si? Non pensamos na ascensión, non. Non, é que desde hai bastantes meses, eu diría que un ano e pico, todos os primeiros martes de mes nós publicamos o proxector, un especial do proxector, perdón. Hoxe alguén pensou que o Día Mundial ou Internacional, non sei que, da fascinación das plantas, non? Non sabía que existía ese día, pero, bueno, o CDSG estivo moi atento a que ese día existía e que era no mes de maio, para dar un pouco tamén máis de colorido, non solamente o maio de flores cuberto e as flores a María e todo iso, sino tamén o día da fascinación polas plantas. Ben, entón, o especial do proxector deste mes que saiu hoxe dedícase á botánica. E digo isto porque, aínda que non corresponde para nada a temática de hoxe, porque realmente o proxector o que é un repositorio accesible de traballos de divulgación científica feitas en galego ou en portugués e con lexenda en galego e en portugués. Quer dizer, non é
un recurso no que nos creemos contidos de divulgación científica. É un lugar desde o que se difunden contidos creados por outros e é unha boa plataforma tamén pensando como punto de partida para unha difusión a que nos podemos facer de todo aquilo que se vaya creando na nosa lingua ou en portugués. Coincidiu así, que parece que hoxe estamos, por un lado ou polo outro, dedicados a isto, e foi casualidade. Tamén é dicir que se a nosa actividade fose moi esporádica, a casualidade sería extraordinaria. Como a nosa actividade en relación coa ciencia e divulgación científica non é extraordinaria, pois de vez en cando cadra que coincide. Ben, dou a palabra a Elena Vázquez Cendón como coordinadora da sección e logo non sei en que orden queredes falar de vos. Bueno, vou eu e logo... Polo momento, Elena. Bueno, pois boa tarde a todos e a todas. Moitas grazas, presidenta. A verdad que non sabía que tiñamos un día tan florido, pero eu sí que me confeso como fascinadora por as plantas, así que o proxector de hoxe seguro que me senta moi ben. E dende a comisión, que xa mencionou moi ben a presidenta, pois darlle as grazas a Yolanda Casal e a Manuel Vicente por organizar este punto de encontro. Creo que, si ben a cultura e a ciencia comparten a lingua coa que nos comunicamos tamén é moi estructural. Entón, igual que dentro da cultura ten que estar a ciencia, as linguas coas que nos comunicamos, coas que contamos, coa doble semántica de contar, como matemática, agroman os números, pero os relatos son moi importantes, non? Pois que se centre hoxe tamén nas linguas e o que se fai en Galicia e como, ademais, o galego é unha moi boa canle de comunicación. Un compañeiro da nosa sección, Anxo Carracedo, di que non se imagina comunicar, sobre todo facer divulgación en Galicia, se non é en galego. Entón, bueno, seguiremos reivindicando, porque ademais a presidenta e eu, cando temos oportunidade de falar con política lingüística, pois reivindicamos que as matemáticas se poidan impartir en todos os niveis educativos tamén en galego, pero mentras a norma está aí, pois dentro do Consello facemos a ponte para que sempre haxa unha divulgación de todas as ciencias en galego. Entón, agradecer moito a xornada, creo que é unha forma de actualizar un traballo extenso que se fixo no seu día, analizando a divulgación en Galicia, e facelo da man de persoas que tanto controlan e que tan implicados están. Decía a presidenta Xurxo Mariño, ora xa non está na sección, pero estaba cando eu entrei e eu creo que é un referente tamén para o Consello da Cultura Galega. Eu a Cristina coñezo dende que era alumna da Facultade de Matemáticas, hoxe ademais ten a responsabilidade de ser vicerreitora e hai unha universidade en Galicia que pon a divulgación científica dentro dun nome dunha vicerreitoría. Así que me parece realmente valioso e eu creo que é froito, ademais, do traballo que levaba facendo Cristina na unidade de divulgación científica xa na Universidade da Coruña e como move a Feira Matemática na Coruña e demais. Así que seguro que algunhas das cousas que para min non son incógnitas, pero que para vostedes son descoñecidas, pois ya se explica moi ben Cristina, e tamén a presencia de Tamara Pazos, que eu baixarei despois o vídeo porque teño que ir a facer de profe e, sobre todo, escoitar como divulgan os meus estudantes dentro dunhas horas. E, igual que para nós o galego é unha canle de divulgación e, ademais, unha canle de conexión, pois tamén achegarnos ás outras dúas linguas peninsulares tamén da man de dúas divulgadoras e, ademais, romper tamén un pouco o mito de que parece que só hai divulgadores científicos e hoxe aquí pois están moi ben representadas as divulgadoras científicas. Decirlles que, ademais, estamos moi orgullosos desde a Facultade de Matemáticas que a Elena Vázquez Abal lle acaben de dar o premio de divulgación científica e, ademais, decir que seguimos soñando no Consello na accesibilidade, porque se este espazo fose máis accesible, pois hoxe Elena podería estar, pero aí tamén estamos dando a vara igual que coa lingua. Accesibilidade por causa de que o ascensor non chega abaixo de todo. Por 3 chanzos de nada, como diría o conto, pois non temos tamén hoxe aquí unha persoa que tamén estaría aportando. Entón,
grazas ás persoas que nos van a aportar o que se está facendo tanto en Cataluña como no País Vasco, que creo que xa estamos todos. Chegou a compañeira que xa está aquí en primeira fila tamén. Eu, dende logo, o que non podo escoitar o vou a ver en replay, pero non deixen de facer preguntas, de escoitar estas persoas que nos van a partillar o que se está a facer e que, ademais, este sexa un impulso e un chanzo máis para que sigamos facendo divulgación e, ademais, sigamos hibridando o que se fai nas distintas comunidades, porque, bueno, con cada acento seguro que facemos cousas que o mellor enraizan mellor nas nosas terras, pero a veces escoitando outras linguas científicas e outras experiencias, pois podemos hibridar tamén moito máis. Entonces, agradecer a todos o traballo, estar aquí para que florezan a ciencia e as linguas e, sobre todo, o coñecemento da ciencia. E xa lle dou paso aos colegas que, bueno, Yolanda fixo que, por fin, o meu pai entendese o que eu facía en matemáticas, e para min é moi valioso. E aquí Manuel Vicente ten na súa trayectoria, eu creo que moitas entrevistas moi valiosas, pero podemos seguir escoitando a risa de María Bonenburger grazas a unha moi valiosa entrevista que lle fixo un rapaz moi noviño a unha das mulleres que se enlleira na ciencia en Galicia. Así que moitísimas grazas e disfruten da boa tarde aquí dentro. Entón agora, Manuel, creo que vai. Por mirada, tócame. Moi boa tarde. O sérmolo desta xornada nace un pouquiño da reflexión na comisión de ver cal é o estado da divulgación científica en Galicia. Temos esa referencia esa obra que coordinou Suso Mariño, no que se estudou cal era a radiografía da divulgación científica en Galicia actual, no momento que se fixo, e tamén a perspectiva histórica, pero o que vimos é que o ecosistema comunicativo mudou moito. Cando se fixo a obra, pois, home, había blogs, sigue habendo YouTube, tamén estaba aí, pero a incidencia que ten no que é na vida e no xeito que temos de comunicarnos nos tempos de hoxe, mudou radicalmente. Incluso hai estudiosos que falen de cambios xeneracionais, de que casi cada xeración ten unha rede social asociada, un medio. E de aí surgiu a pregunta, a perplexidade de preguntarnos estes novos ecosistemas está chegando a divulgación científica en galego? Porque a percepción desde unha primeira ollada, polo menos, que si nos dá, non sei, o mellor nesta xornada desquitámola, pero a percepción é que as iniciativas están moi illadas, moi pequeniñas e o mellor non moi continuadas no tempo. E visto eso, surge a pregunta, queremos saber, realmente esa imaxe que temos, que o mellor está distorsionada porque, bueno, cada xeración, o mellor se vai máis nunhas redes, noutros formatos, hai aí divulgación científica en galego? E se non hai, porque non a hai? Cales son as persoas referentes de facelo? Como se toma unha decisión de comunicas ciencia, tes as túas redes sociais, como esa escolla de en que idioma faz, ou se faz nos dous idiomas. Esta mañá, nunha pequena entrevista que me fixeron o fío desta xornada para a Radio Voz, eu quería dicirlles que isto acontece como todos os ámbitos da cultura. Como ben dixo Rosario, a ciencia parte da cultura. Igual forma que un artista decide facer a súa obra nun idioma noutro en función da súa forma de ver o mundo, en función do que quere contar, como quere contar, e a xente que quere chegar, pois a hora de comunicar a ciencia pásanos exactamente algo semellante. E si nos gustaría que esta xornada sexa máis que nada un punto de partida para esa análise, para esa reflexión e para ver logo os pasos que podemos ir dando un poquinho para contribuir entre todos a dar esas visibilidades que queremos dar á divulgación feita en galego e poñer os mecanismos para crear estos referentes desde aquí.
un poquinho a idea que está detrás desta xornada, non? Xa está prácticamente todo dito. A lingua é unha cuestión central desta xornada, pero penso que para falarmos diso tamén temos que falar un pouco de como foi toda esta transformación e como se está a facer divulgación científica neses novos espazos, nas redes sociais, no podcasting, que dificultades ten, que oportunidades ten de facer boa divulgación científica, de dialogar con espazos clásicos ou non, como transforma esa maneira de comunicar, e tamén, quizáis, aínda que non é o que máis explicitamos, como pode contribuir tamén esa comunicación feita dende esos novos espazos, esa comunicación ben feita, esa divulgación científica que promove o espírito crítico, como pode contribuir a combatelo a desinformación que tamén está hoxe acadando cotas moi preocupantes a través das redes sociais. Penso que son espazos de oportunidades e tamén de ameazas, e as ameazas hai que encaralas con boas ferramentas. E penso que con iso xa podemos dar por inaugurada a sesión se a presidenta se estima. Pois si damos por inaugurada a sesión e chamamos á mesa a Xouxo Mariño, a Cristina Naia e a Tamara Pazos.